O novo centro de saúde de Poio será unha prioridade para o BNG de chegar á presidencia da Xunta. Esta mañá o cabeza de lista pola provincia de Pontevedra estivo na canteira da Graña, terreos mercados polo anterior goberno local para a construción do novo ambulatorio. Din que é unha demanda histórica que será realidade con Ana Pontón. O que faremos desde o goberno da Xunta liderado polo BNG é asinar un convenio co Concello de Poio a través do Sergas e tamén da Axencia Galega de Infraestructuras para a cesión dunha parcela que permita construir aquí o novo centro de saúde de Poio e ao mesmo tempo que se permita facer un novo acceso para Campelo a través da Axencia Galega de Infraestructuras cunha nova rotonda na PO 308. No BNG entenden que se trata dunha infraestructura fundamental que permitirá contar no municipio con novas especialidades. Din que as instalacións de Nafans poderían converterse nun centro de día e, ademais, comprométense a manter abertos os consultorios de Raxó e Combarro. Construindo un novo centro que permita ter unhas instalacións máis amplas, máis modernas e máis funcionais e, ao mesmo tempo, ampliar o cadro de persoal sanitario con novas especialidades como, por exemplo, fisioterapia, tamén como psicoloxía clínica ou saúde bucodental. Tamén queremos hoxe manifestar o noso compromiso claro para manter os actuais consultorios de Raxó e de Combarro porque son instalacións de proximidade para dar unha boa atención sanitaria noutras zonas do Concello. Dende o BNG poñen en valor o traballo feito polo anterior goberno local coa compra desta parcela de máis de 39.000 metros cadrados que podería acoller outros servizos como un pabillón ou un auditorio. A líder da formación no Concello lembra que estes terreos xa foron postos a disposición da Xunta. Lamenta a falta de avances, que o goberno local de Ángel Moldes rexeitase convocar a mesa da sanidade de forma urxente para coñecer en que punto se atopa o proxecto e que estes terreos ao final se acabasen convertendo nun vertedoiro. Este era o lugar que puxemos a disposición da Xunta de Galiza e como podemos ver neste momento pois un lugar que tiña que ser un proxecto estratégico para dar un paso nunha mellor transformación no noso concello, pois convertiuse nun vertedoiro á espera de que a Xunta de Galiza poida dar algún tipo de contestación de por que non se está realizando aquí o inicio do proxecto do centro de saúde. Mais alá das infraestructuras sanitarias, en Poio, BNG tamén se compromete co impulso do polígono de Fraga Moreira. Denuncian que a Xunta é a responsable da parálise do proxecto. Hubo un boicot clarísimo, un boicot por parte da Xunta do Partido Popular por motivos partidistas e sectarios que impediron o desenvolvemento desta infraestructura que estaba xa aprobada no plan sectorial de áreas empresariais do ano 2014 e que xa viña a tramitación de atrás con pasos dados no goberno da Xunta co BNG no goberno nos anos 2005 e 2009. Por lo tanto, a responsabilidade da parálise deste proxecto é única exclusivamente do goberno da Xunta do Partido Popular. Ademais de chegar á Xunta, tamén inclúen entre as súas medidas para apoio a mellora integral da PO 308 e a construción da variante do Bao para desconxestionar a Ponte da Barca.